O alumnado do Semestre Vide presenta. Coñeces xa do Llunau Emilia Pardo Bazán? Emilia Pardo Bazán foi unha escritora, xornalista, crítica literaria e narradora galega. Naceu na Coruña o 16 de setembro de 1851. Morreu en Madrid o 12 de maio de 1921. Viviu nunha familia acomodada. Pero tivo que estudiar de forma autodidacta debido á imposibilidade da época. Para que as mulleres realizaran estudios académicos. Gustáballe moito a lectura, así que pasaba moito tempo na biblioteca do seu pai. Casou moi xoven cun estudiante de Dereito, José Quiroga Pérez de Deza. Primeiramente viviu en Santiago de Compostela, pero Cando o seu pai foi nomeado diputado, toda a familia se trasladou a Madrid. Escribiu máis de 500 obras entre contos, novelas e artigos. Foi moi crítica coa súa situación da muller. desexaba crear para as mulleres. Unha formación intelectual igual que a dos homes. Escribiu centos de contos que publicou en escolmas como Cuentos de Marineda. Unha das súas novelas, Un viaje de novios, Narra o matrimonio e as súas consecuencias. Na obra Os Pazos de Ulloa retratou a vida nas vilas e as aldeas galegas e o folclore popular. Destaca o seu valor na creación da Real Academia Galega. Hoxe en día Emilia Pardo Bazán